Pero sí é verdad que si subo un vídeo en castelán, por que non subes en gallego? Si subo un vídeo en gallego, por que non subes en castelán? Entonces, a conclusión final é fago que me sale da pachocha, sabes? E me funa. Pola vosa culpa me funar, que se pase. A nos funan os todos os días. Nah, a ver. Eso que dijo, hola, e escoito a voz de Gref. Que cojones. Cabina esa que, bueno, aí a cabina dos bullos está reventado. Un clip que tes. Caendo na pop, sí, o mandaste. O sea, para ser forza eu caín, pero caín ca boca. Eu cando me levanto e me miro a cámara é para dicir que me jodín os putos dentes, sabes? Que vou baixar e vou ter os putos piños partidos a mí. Porque xa me pasou de que eu millor subo unha foto neste sitio, sabes? E haxa un paisano que conoza o sitio onde estou e me diga 5 minutos estou aí, sabes? Non sei se é clip ou se é de verdad. Se é de verdad, estou me enterando ahora mismo. Podemos, sí, de clipazo, pero... Electric, a ver que comenta aquí se é verdad ou non. Imos a... NWO está en la ciudad. En invierno no hay frío, visto Fender Brand. Fundas en los dientes ready pa' brillar. Tapizados domingos siempre en el sofá. WhatsApp no pregunta qué nos pasa. NWO en la casa, dando que hablar a la gente de la masa. NWO en la casa. Que tal? Bienvenidos un día máis a New. A New? O teu programa favorito, o programa favorito da tua nai. Que tal? Tío. Estamos nun lugar diferente, nun ambiente diferente, estrenando plató. Estrenando en plató, pero se te fixas hai algo que non cambiou, é que estamos nas nosas costas e seguimos tendo roupa. Roupa de onde? Porque inda que sexa un novo plató, tú te lavas piquete, eu levo piquete... De 4 elementos, tío, a nosa tenda de confianza, non para de... 4 elementos, tío, como a Rua do Paseo 23, se queredes comprar físico, online, enlace na descripción. Por aquí... Hoxe vimos a estrenar o set, bueno, tamén é o meu estreno falando galego. Que podo trabucarme un pouco tal. Despois de moitos comentarios en TikTok. Sí, moitas críticas, moito apoio tamén. Moito apoio. Pero bueno, conseguímolo. Jorge, conseguímolo. Voume equivocar moitas veces, pero bueno, pero non pasa nada. É o proceso tamén. E do ámbito galego, porque estamos falando en galego, temos a, bueno, unha das... Eu creo que sen desprestigiar a ningún invitado que trouxéramos, igual... O máis top, diría. Sí, para mí sí. Dis? Sí. A ver, tamén depende dos gustos, pero... Claro, perdón Maceda, perdón o resto de xente, pero... Sí, moi top, moi top. Bueno, a xente xa o sabe, estamos facendo aquí intriga, por favor, presentamos a Merce, un aplauso por aí, por favor. Que tal, Merce? Bueno, Merce en redes Totateki, non? Se non me equivoco. Bueno, eu a primeira pregunta que teño é de onde sae ese nome, porque é bastante... A ver, normal que vos fazades esa pregunta porque é un nombre que puxen de cantado porque non quería que a xente me reconocera en internet. E vendo Animal Crossing, o xogo da Nintendo, do, bueno, típico xogo deste de que hai un mapa, sí. unha casa, non sei que, pois vende aí é o can que toca a guitarra, este blanco. Sí, o mítico. O Takeki, eu só cambiei por aí e xa está. Ostras, pero isto fai cantos anos foi? Pois sería despois de cuarentena, 2000... bueno. Aí é cando empezaches coas redes sociais. Sí, pero o sea, eu subía vídeos como que subía calquer cousas, non Claro. buscaba... Desde un principio nunca busquei nin a fama nin o éxito, non? Entre comillas. Sí, como pasar o tempo. Sí, ostras. Moi guai, E vale. agora, bueno, estás na cima prácticamente, estás en Team Heretics, agora traballas na Queens League, que logo falaremos deso. Pero claro, nun principio, para a xente que non vivira todo o proceso, que tipo de contenido empezaches facendo? Porque agora sí que pois estás facendo contido pois da túa faceta de mariscadora, tamén pois outro tipo de contido tamén que ten que ver moito co galego, pero empezaches con iso ou empezaches con outro? No, eu empecé, o sea, despois de cuarentena, bueno, durante a cuarentena tamén estaban como moi de moda os pops estes. Pops, tu amigo, non sei que. Entón empecé a facer como sketch de humor, de cousas que me facían gracia ou imitando personajes que en algún momento se encontraron comigo, non, na miña vida. De feito, tiña unha sección que foi cando empezou a pejarme o pelotazo,
que era imitando a chicos de Tinder e tal, sabes? Como... Ostras, home de ver algún Sí, vídeo sí. de eso. Sí, pois pobre, el minito de Tinder, non sei que. E eu imitaba, Hostia. e a peña pasille moita risa. E despois empecé facendo eso. Despois sí que o cambiei porque si é verdad que tamén un día de que estaba de rebote fixe, bueno, enseñei a xente a tradición das ervas de San Xoán, que pegou un pelotazo. Sí, sí. E a partir de aí dime conta de que a peña gustaballe pois ver as nosas tradicións, a cultura gallega e tal, e pois a partir de aí sí que xa me como que me derivei un pouco que é o lifestyle, non? Que é o que fago agora. Como é meter, digamos, as redes sociales nun mundo como os mariscadores? Que eu igual non coñecemos a ninguén, pero igual o penso, un señor que está acostumado a mariscar, os de sempre, tal, chega unha rapaza a facer vídeos, plan, como cuadrou aí? É curioso, pero, bueno, a verdade é que sorprendentemente, así como tamén tuve, bueno, as redes sociales en general teñen unha parte mala, cando empecé a subir vídeos, bueno, pues mostrando o noso fixe tal, si é verdade que houve xente que como que non lle acabou de gustar, non? Que fixera esos vídeos, pero a maioría teñen unha acollida moi boa e ponse en valor tamén o que é o traballo do marisqueo. Ostras, que guapo. Logo ti empezaches, porque teño esta dúbida, empezaches facendo vídeos en castelán, Sí. e logo cando empezaches a facer este contido das nosas tradicións e Sí, tal, sí. agora estás nun punto en que mezclas ambos, Sí, porque teño visto vídeos en... A ver, non quero falar de porcentaje porque non o sei, Xa. pero se non é un 50-50 é moi similar. Si é verdade que ao principio empecé facendo vídeos en castelán, porque sinceramente non había referente ningún de creadores de contenido en gallego, eu polo menos non conocía nada. E si é verdade, pois que me sumei, non? A todo o mundo fai en castelán, pois eu... Xa. Sí, agora tamén. Falando das redes sociais, e logo xa imos a outros temas, hai un debate que, bueno, un tema que tamén me gustaría falar contigo, que é que saiume un vídeo de Capa, o creador de contenido, sabes quen é? Sí. Que falaba do feito de que el sentía que agora, a día de hoxe, non era tan meritorio o número de seguidores, o sea, que non definía tanto o creador de contido, porque agora como que calquera conta pode chegar a 1 millón de seguidores, que antes tiña como moito máis valor. Ti como ves ese tema dos seguidores? Estás como obsesionada tamén con chegar a máis seguidores ou fixaste en que funcionen os contidos, que a xente lle guste, as visitas? Eu sempre dixo unha cousa, é que todo o que eu tuvera a partir dos 400 seguidores que tiño ao principio, todo para mí é un regalo, sabes? E agora teño, pois non sei, son 124.000 ou 125.000. Sí, máis de 320.000. TikTok. Para mí todo é un regalo, sabes? Si é verdade que sinceramente en TikTok medrase moito máis rápido que en Instagram, non sei se por algoritmos, non? Sí. De redes sociales, que as entenderán que nas creo, porque hai veces que non entendo. Si é verdade que eu con varios vídeos virales o mellor en TikTok subía 50.000 seguidores en 24 horas, por exemplo. Joder. Eso en Instagram é casi impensable. Pero bueno, tampouco creo que sea cuestión de desmeritar, sabes, se tens moitos seguidores é que algo ben deberes estar facendo, senón, home, eu non vou por TikTok e lle dou follow a todo o que vexo. O sea, non... Bueno, xente, houve un corte aquí. Sí, houve un fallo técnico aquí. Eu estaba preguntando se lle dabas máis valor aos seguidores que tes en Instagram, que é unha plataforma que é moito máis difícil medrar que os de Instagram, pero tamén fijándose en se estás moi obsesionado cos números ou fluyes que sexa o que Deus quera. A ver, si isto, bueno, polo menos no meu caso vai por etapas. É dicir, hai veces que si me rayo co tema números, cousa que non debe de pasar nunca ou non debemos de chegar a ese punto, sabes? E cando estou nese punto, como fago un reset, rollo, merce, tía, non pasa nada porque este vídeo non funcionara ou porque isto non fora ben, porque tamén estamos ao que é a merced dun algoritmo que pode mostrar os teus vídeos ou non. Sí. Eu encanto a darlle valor, bueno, quedo un pouco feo non darlle valor, pero si é verdade que vexo que teño moitísima máis comunidade en Instagram, porque a peña comenta, me responde e tal. En TikTok, como é un algoritmo de que estás todo o rato deslizando e aparece calquer cousa, é como pode vir moita máis xente random, menos sabes? familiar, Claro, exacto. Vale. Noto como moita máis comunidade en Instagram, ou polo menos no meu caso. Ostras. Pois seguindo co tema de redes, ahora tes unha das últimas series que é facendo nubes. Sí. É que a verdade que ten moita acollida, joa, comentou o Chicote, eu con este tamén me quedei tolo. Sí, é moi loco. Pois queríamos que igual non se pode facer. Compramos unha corda
Sí. E temos Queres tres... un tutorial. Fa. Claro, Claro. a ver se Raúl e eu... Para ver se damos. Sí. Porque claro, se ves os vídeos Claro, eu nunca ninguén teño sube un unha vídeo corda na demostrando casa. se funciona, sabes? É para demostrar que Sí. pois é verídico. Bueno, esta é Non máis sei, longa, non sirve. sei. Sí, claro. Sí, vale. Pues este prácticamente pa ti. calquera, verdad. Claro, A porque ver. nós estamos sempre, claro, eu estou, pois no mítico, ir na cama ou no tren tal, e digo, joder, pois ojalá ter unha corda para poder facelo, A pero mí claro, gustoume o último. O último, molou. O que subiche Este está guai para tendas de fai campaña. 2 días, sí. Eu, Para bueno, a xente que vai ao Riverland ou claro, ao Bastic e exacto, tal. sí, agora estades en época de festivalitos, non sei Claro. que, eso ben guai. A ver, pois todo o teu vale. espazo. como facemos? Nada. Se queres, tes esa cámara para ti, non? Esta cámara para mí. Sí. Vale, a ver se se ve ben, pero bueno, este é o último nudo que fixen, é un nudo corredizo tensor. Entonces, normalmente nunha tienda de campaña, que isto é certo, moitas veces as tiendas de quechua, as de 2 segundos creo que no, pero as que son de armar, as Sí. típicas de varillas, de montar Sí, e tal, sí, vais a merda. trae este nudo e sempre desfasedes, tío. E rayo me Sí, muerte. que é verdad, como, mi tío, por que que ven cojones así, desfasedes o nudo? medio así, Sabes? tal, Sí, e tiras. este nudo, literal, e a peña desfaino porque pensa que é para recoller a corda, sabes? Estou flipando. En plan, bueno, sí, no, pues non desfaser. Pero bueno, o nudo é unha tontería, a verdad, e vamos a empezar con un cote, que é darlle unha volta ao lazo por riba, sabes? Xa me perdí. Sí, Ten que estar cruzado, ten que estar así, así. Eu non estou ben, o non? sea, non é Sí, facer. non? Vale, Este colles día así isto, e pásalo así, pumba, telo, en cruz. así. Así. Eu non estou entendendo. Estamos saliendo do zapato, pero Así, non? sí, pero por outro lado. Por outro lado. Sí, Eu pensei o que sea, era máis fácil, Este A ver, acorda, collemos a corda. bumba, Bumba. Acaba. sabes? E tendes como un loop aquí, así, por riba, pumba. Vale, porque eu Telo? non Sí, sei. te lo ven, Sí, te lo ven, ben. sí. E isto non é así, non? Como fixache, Raúl? A ver, No, ¿cuál? este mola yo nudo do zapato, é increíble. Vale, eu sigo. Sí, vale, e ahora con este mismo, vámoslo pasar por abaixo e damos unha volta. En plan, hai no que pasar Sabes o peor? Que? Que eu Igual entre os dous, queres que... vin o vídeo E intentar 3 ou 4 veces antes non, No. verdad? Sí, Sí, vale. solo que o que fago é recollelo aquí para que quede como máis recollido, sabes? Recollemos. Aí, esa aí. Aí. Sí, e ahora pues faríamos o mismo 2 veces máis, por exemplo. Outra Outra. e outra máis. Se ten que dar como unha cousa así, bueno, queda un pouco amorfo, pero vai funcionar. Eu deixo tu ti, tío. Sabes? Porque é como ten que quedar como esta forma, sabes? Isto. Vale, destelle máis voltas que... A ver. Non, sí. Eu creo que non... Se o recolles vai che quedar ben. O sea, a mecánica non está mal ejecutada. Ah, sí. Joder. Sí. Vale. Pois agora, Pero vamos isto non a ten xuntar. que estar por aquí dentro, non? No, é pa fora. Quita o... A ver. Creo que tes ben, me parece. Isto é Aí. máis difícil do que parece. Que sí, Vale, entre os dous, aí sí. te lo ven. Vale. Pois agora, xuntamos o que é o círculo este que fixemos, no? Por así decirlo. E o que vai por fora, o que acabas ti de quitar pa fora, pasa por atrás e métese por este para arriba. Creo que teño. A ver. Creo Solo que, bueno, este tamén é un Tira pouco deste, largo, pero de cal? Deste. Este de aquí. Así. Oye, entre dous das, eu creo que Para arriba. Aí está. De aquí ou de aquí? Para arriba. De aquí, máis. Aí. A ver. E agora que? Este está fatal, Raúl. A ver, no, a ver. Está ben, non? Déxame mirar. No, está mal, creo. está mal. Bueno. A ver, tenía que quedar así. No, non se parece en nada. Vale, Raúl. espera. Tenía que quedar como Está así. ben, joder. Primeiro plano, por favor, Jaime. Está ben. O sea, intentouse. O tengo millón. Eu non... Pero bueno, sí, a ver, é un nudo... Hai no que practicar varias Pero é veces. máis difícil do que parece. Sí. Sí, é que a mí Creo parece que sí. Hostia, que tú, non sei, levas unha soltura... A ver, Un por abaixo, tú por... Pues xa me perdí no primeiro paso. o rollo deste nudo é que... Pero a cousa é ao que tensar- fanse moi virais os vídeos dos Fanse nudos. super virales. Eu creo, non sei se é porque din que a clave do engagement, sabes? Porque se ti queres facer un nudo, como fago unha intro e tal, como hai que quedarse hasta a mitad do vídeo pa diante, sabes? Non sei cal é a E igual tecla alguén lle din. que está facendo nudo como nós está mirando o vídeo, entón está igual media hora no Pode vídeo. ser. Claro, igual vai Eso para é, atrás, claro. pode ser. Pode ser eso, Eso, por ali. non o sei, pero sí é verdad que me parece... Bueno, pois Pareceme loco. sección que saiu mal. Sí, nudo un, evidentemente. Tienes que practicar un Mío pouco máis. cero. Ya está.
tamén, falando destes vídeos, porque estiven pois divagando e mirando, quería falar tamén, logo vamos a profundizar máis, pero no tema do hate, porque fixeime moito que, polo menos, a simple vista, vese unha comunidade bastante sana, en plan, non se ven míticos comentarios de rapaces de 14 anos que soltan a primeira tontería, e, por exemplo, metime nos vídeos da Queens League, que, pois, como foco máis grande, máis haters pode haber. é máis propenso que alguén, tamén, Bastante ben. Sí, super, pero como levas este tema? A ver, afectouche eu sí que nalgún teño, momento? o sea, non é como que teño unha comunidade que ti entras nos vídeos, porque, joder, hai outros creadores de contenido, xa non a nivel Galicia, sino a nivel España, que ti entras nos comentarios e botas as mans a cabeza, sabes? Xa, Eu, Sí. sabes, teño moita suerte nese sentido de que, sobre todo en Instagram, porque en TikTok tamén che digo unha cousa, eu comentario así que vexo dun tontito borro, sabes? É como, que ves a comentarme nada, sabes? Borracho punto. Si eres tonto, pues, bueno, a tu puta casa, ¿me entiendes? Que me ves día a tocar os Pero claro, putos huevos. se chega un vídeo que Claro, se hubiera se pode ir moitos. das mans, claro. Creo que non cheguei a eso, por ahora toco madera. Espero que non pase, pero teño unha comunidade moi boa, teño moita suerte nese aspecto de non hai un hate masificado. Si é verdad que tuve algunha funa, non moi pequena, sobre todo pola Queens League, porque Porque é como moito, como che dixo eu, hai moitos hooligans de streamers, sabes? Entón, que mellor hai un partido con outro streamer ou tal, que ten moita máis comunidade, porque ao final non son unha influencer grande, sabes? Dentro dese mundo. Sí, dentro da Queens. E claro, mellor hai fanáticos de esa persona que como tal, pues venche a tocar as pelotas. Pero bueno, fora de eso, non. Teño unha vida moi tranquila, verdad? Ostras, está moi guai. E podemos empezar a falar da etapa que quizás cambiou a túa vida, que é cando entras en Heretics, que bueno, En 2024, non? Hai o draft Red Bull de Heretics. Non sei como te enterar desto, como te animas a mandar o vídeo, que nos contes un pouco como foi o draft. Pois é unha etapa que lle gardo moito cariño, a verdad, porque, bueno, eu estaba ao meu rollo, en plan, subía vídeos, bueno, como fajo agora, pero un día facendo un directo, a peña empezou a decir, boa merce, en Heretics están buscando creadores de contenido novos e tal, van facer como un draft, preséntate, non tens nada que perder, tal. E eu, me parece que se había que mandar o vídeo de presentación o 24, mandei no o 23. En plan, a hora, sabes, de que pechar. Porque eu como que nunca creía en min no sentido de que quen me vai coller, sabes? Quen se vai fijar no contenido que fa. De feito, o decías, que había xente da túa comunidade que creía máis en ti total, que ti mesmo. Sí, eso era verdade. Tamén é como, joder, agradezo moito a esa xente que me animou a subilo, porque como era verdade, o sea, non tiña nada que perder nese momento. E bueno, pues grabei o meu vídeo de presentación, tal. Era un vídeo, pues, bueno, que a mí gustoume como quedou. Subilo, pero sin ningún tipo de esperanza, rollo, bueno, non vai chegar a nada, sabes? E bueno, empezou a ver como un proceso de selección, e hostia, o meu vídeo pasou de fase, e tal, pasei de fase. E chegaches a final de... Cheguei a final de todo, de... Claro. 3 persoas, non? Moi loco, sí. Cantas persoas se presentaron en total, se sabe? Eran máis de 2000 personas, eu creo. Joder. Claro, tú primeiro como que draftean a 5 Sí, o sea, no, primeiro eran a 20, despois a 10, despois a 5 que nos fomos para unha casa de creadores de contenido. E os Estuvo outros, guapísimo. os outros 4 que nos eran, porque busquei ver Eran, bueno, normalmente eran casi todos streamers. Eran José, Zunk, Elvira Yuki, Alba e eu. Estuvemos nunha casa de, bueno, estuvemos todos xuntos ali convivindo e tal. Bueno, das experiencias máis heavies que vivín da man de Red Bull e Heretics. Ostras. Estuvo moi chulo. E bueno, nada, que hubo un proceso de selección ali tamén, foronse 2, quedamos 3, e desos 3 salín eu. Loco. Iba por votación do público ou elegían os de Heretics? Non iba por votación do público, iba por, bueno, jueces internos, sabes? De Heretics en sí. Pensas, como dixen antes, que eso é un punto de inflexión e que cambiou a túa vida, polo menos, dentro de pois este proxecto que tes coas redes sociais? A ver, díjoche, si o cambiou, porque ao final é unha exposición moi grande, estás de creador de contenido de Heretics, estás rodeada de xente moi top, si se nota, pero tamén che dixo, a nivel o que é a miña vida como tal, non cambiou porque eu sigo estando na casa de meus pais, sigo tendo a mesma vida que tiña antes, sabes? E sigo traballando no mesmo sitio que traballo.
Cambiou nalgúns aspectos, sí, porque cara a marcas, cara a colaboracións e tal, pois sí. Pero que a miña vida como tal, no. Pero non pensaches en ningún momento en deixar a túa vida... Claro, solo para Heretics, no. Non? Eso, No, de feito, a min falouseme de si quería vivir en Madrid, que iba a ter moitas máis oportunidades. Eu sempre dixen que no, que si querían algo comigo, tiña que estar en Galicia. Porque o meu sitio está aquí, sabes, e non o cambio por nada. A famosa morriña, non? Sí, claro. Sí, o sea, xa non sei se é morriño ou simplemente que sei que en Madrid non iba a ser feliz. Non iba a perder todo o que, polo menos eu creo que iba a perder toda a miña esencia, porque a miña esencia está aquí. Sabes, se eu vou para Madrid, é que non me vexo, sabes? Sí. Nese estilo de vida non Xa, non me terías que vexo. cambiar prácticamente o É teu mellor coller contido un tren tamén. que... Claro, Imposible. sería raro. Nada que ver, sí. Vale, dentro deste tema de Heretics, quería falar dunha polémica que sucedeu Vale. fai pouco, Vale. vincular un pouco a túa posición, que non sei se coñeces o streamer, creador de contido El Calvo. Sí. Pois recentemente como que pasou algo, en esa polémica non me quero meter porque tampouco a coñezo Ao mellor moito. tendesme que dar contesta, porque Sí, non sei cal é a Eu polémica. non sei, teño como ni que idea. tivo un problema cun rapaz co que estaba facendo contido, con Fran BV, creo que se chama. Bueno, non teño nin idea Non desa sabes polémica, quen? no. Eh, Fran BV, que non sei nin que... bueno, pois era un colega Pablo de e la Fran BV, Pablo. Vale. Eu vin clips del Sí. Calvo dicindo que lle habían votado de Heretics, porque agora non está en Heretics. ¿Qué? ¿Qué? No, ni idea, ¿qué? Entero ahora, ¿eh? Clipazo este. ¿Qué dices? Espera. E igual Raúl que non estás a meter. Será bulo, será bulo. A ver, hai un clip literalmente el dicindo Fran, votaron Será verdad, No, a ver, será se non- verdad. Se non está en Heretics, votaronme de votámoslo xa. Heretics pola túa culpa. Bueno, yo ni idea, brother, ni puta idea, ¿sabes? Pero ni zorra idea, no. O sea, acabo de enterar ahora. Pero tiña relación con... No, en plan, o sea, levábame guai, crucéme varias veces con él e tal, pero non sei, o sea, pensei que a polémica era rollo por outras cousas que fai en stream, porque... Que me han echado de Heretics, lo han echado de Heretics por mi Pero- culpa. Será content, será content. No. Me han echado de Heretics por tu culpa, Fran. Bueno, Porque me flipo. han dicho, porque eres una persona que tiene actitudes malas y que tú no te das cuenta. A ver, igual é bramo, non? Bueno, non sei se é clip ou se é de verdad. Se é de verdad, estou me Bueno, enterando pues- ahora mismo, ¿eh? Podemos, sí, De clipazo, pero... Heretics, a ver que comenta aí se é verdade ou non. Imos enlazar a pregunta, tendo en conta que non temos nin idea de si está ou non, eu quería preguntarche se existe esa presión pola túa parte de teño ou te poñen un tipo de contido ou te sentes presionada para facer un tipo de contido No. por non que non te voten ou algo así. No, que va. De No, feito... total liberdade. Sí, o sea, eles normalmente cando contan con creadores de contenido para facer pois o que son originals, non? Que son vídeos Sí. exclusivos de Heretics. Joder, a verdade é que os originals nos que eu participei hasta o momento foron experiencias moi chulas. De feito, un dos últimos onde estuve foi, bueno, facendo un día de entrenamiento militar, que tamén estaba Calvo, estábamos todos, e son experiencias moi chulas, e sempre che din, oye, vai a ver esto, queres ou non, sabes? Sempre che dan esa opción. O sea que por esa parte, eu personalmente non teño problema. Eu teño tamén outra pregunta, como te acollen no Team Heretics, porque sí que é verdad que eu, pois ainda onte ou así, estamos vendo os vídeos de Tailandia e tal, como que acabar de entrar fai menos dun ano e xa parecías unha máis, xa como que xa cuadrabas Sí. perfecto, en plan. A ver, Hai moito galego tamén. Sí, está Pereira, o Ángel. o 70% máis ou menos. J. Corco No, tamén claro. Sí, está. Corco, Wanyar, sí. Alicia, que ten familia aquí en Galicia tamén. Alicia, perfil raro. Ah, Sí. É guai, o sea, acollenche super ben, de feito, a ver, é verdad que o sea, hai creadores de contenido cos que te vas a levar millor, sabes, ou con quen tes máis afinidade que con outros, por exemplo, con Ali, super guai, levámonos super ben. Mira, por exemplo, con Calvo é quizás dos que menos afinidade teño, non porque me caia mal ni nada, Sí, que non sí. me cae mal, sino porque ele é moi o seu rollo, eu son moi o meu rollo. Creo que somos como polos opuestos, sabes? sí. Pero é moi boa xente, todo o mundo, é moi bo rollo en general, e eu pasei no super ben, a verdade. E os xefes, que tal son? Ben, Os tamén. vedes? O sea, son buen rolleros, sabes? É xente ver, xove, mola, claro. mola. Bueno, ahora tes moita máis relación con The Gref,
non? Sí, vémonos Co máis. tema da Vémonos Queens e máis. tal. Sí. Pero bueno, antes de falar da Queens, temos unha sección... Pero antes da sección tiña unha dúda A do Heretics. Dalle. Como metiches unha cabra? Eu vi un clip de que Ese non... estuvo guapo, Pero Contactos, eu te lo dura, tú non o viches. É como que tedes que facer... Regalei- Regalei unha- unha cabra a Corco. Sí, porque quería unha mascote, regalei unha cabra. O sea, que de repente, en plan, o Mente clip é que tú chamas a alguén e aparece unha cabra en Madrid. Literal. Contactos, querida. Vale, pois falando dos teus compañeiros de Heretics, Vale. temos unha sección que é quen é máis probable... Non. No. Aquí, error de guión, nada. Temos, bueno, non coñecemos todos os membros Es que que hai son en moitos, Heretics, sí. entón ti os coñeces de primeira man ou con os que máis te legas. Hai unha mosca aquí que estáme tocando os collos xa. Sí, está por aí. Me... No, quieto, vai a romper algo. Bueno, nada. Bueno, dalle. Vale, vamos a poñer supostos. Vale. Pois, por exemplo, a quen lle... Xa está, foi a primeira pregunta, Vale. vale. Se ben. Veña. Vale entender. A ver. A quen lle confiarías as chaves da túa casa durante unha fin de semana? De Team Heretics, guau, ningún. Pero ten que haber alguén. Claro. Vale, direi a Siro Ozzy. Vale. Sí. Vale. Sí, porque é que, madre mía, bueno, hai cada... Bueno, sí, a Siro será o máis responsable de aí, sí. Vale. Despois, ahora tes que ir a un xuizo como suposto culpable, estar jodidísima e tes que elegir un que sexa abogado. Que digas tú, este vai me sacar de aquí. Alicia, supoño, Ali, perfil raro. A mamá máis Perfil centrada raro, aquí, ¿no? sí. A quen lle confiarías un penalti presidenta con Science? A Wanya. Sí, ten Sí, toque, non? sí. Bueno, a veces mandas a Luna, pero China. en principio debería ter bo toque, sí. Perfecto. Vale, ahora tes que elegir a un para que che faga o outfit de toda a semana. Tes unha semana inteira. 100% Corco. Corco, Viste ten ben? piquetón, sí, ten Sí. piquetón, sí. Vale, a quen lle contarías un segredo moi persoal e que sabrías que non o vai a contar por ali? Supoño que Alicia. Vale. Vale, e este, con quen te irías a unha isla deserta un mes e con quen non te irías nin de coña? Vale, iríame un mes inteiro. Sí, ¿no? Sí. Vale. Sí, mas. Sin móvil, en plan desierto Sí, total. exacto. Vale. Supervivencia, vos os Vale. dous. Un mes inteiro. Supoño que levaría a Ali, porque nos entendemos guai. E a quen non levarías? A Calvo, porque seguramente nos acabaremos pejando, tío. En plan, sería... que va, no? É demasiada dopamina para mí, eu creo. Vale, e a última, con que te farías un tema de música para subilo a redes? Con Corco. Sí. Estaría guapo, en verdade. 100%. E de que temática sería? Rollo reggaetón, un Trap rap? fijo. Trap. Pero- Ou bueno, reggaetón, non o sei, depende. Reggaetón, reggaetón. Unha mixtape, ya está. Sí, algo así. Reggaetón. Vale, Vale, ahora vamos pois- pasar á parte máis futbolera Sí, de a Mercy. Queens Vale. League. Antes da Queens, tú xogas o fútbol de... Sí, a fútbol 11, sí. No, ya Noia. falamos. E que tal a tempada? Ben, a ver, podía ser millor porque, bueno, hubo un cambio de club, ahora somos o Noia, porque xuntamos dous clubs. E, bueno, hai moita nena que empeza a xogar ahora ao fútbol. Bueno, non é un equipo, Capitán, digamos... ti, non? ¿Qué? Sí, sí, Miguel. sí. Hasta que me lesioné fue un capitán, así. Ah, estás lesionado Ahora mismo no, ahora mismo Ah, estoy vale, para pero- empezar, pero empecé esta temporada, xoguei varios partidos, lesioneime, tuve un esguince de tobillo, despois volvín a recaer no esguince. O peor do deporte. O peor do deporte, el peor hueso, ¿no? Como dixo Marta Díaz. Sí, literal. Non o quería decir eu porque non teño Sí, confianza no, con ela. bueno, pero- tampouco tengo confianza con Marta Díaz, ¿sabes? Pero, bueno, cositas que pasan. Pero sí, o sea, o ambiente está super guai, é un equipo moi familiar ao final. Non é, digamos, ojalá en algún momento se pode chegar a competir cun equipo, pero bueno, hai moita canteira, hai que, bueno, é un proxecto a largo plazo, digamos. Tendo en conta que gusta o fútbol de sempre, bueno, dende cativo entendo. Sí. Claro, a noticia que te chega así Eso foi logo. pola cara dun día para outro, a punto de empezar a liga. As 2 da mañá, non? Chaman. Sí. No, creo que eran como as 3 e pico así, pero o rollo de todo isto foi que... Claro, ves unha chamada de Gref, No, pero o rollo de eso era que eu, pues, 2 días antes ou así, empezan a non a buscar, non a buscar presidenta, pero sí como que a anterior presidenta pois marchárase, non sei por que problemática, tampouco non sei ni me importa, verdad? Pero Quen bueno, era? Luna Ah, Clark, Luna Luna Clark. Clark, Sí, Luna vale, Clark. sí. Bueno, pois o rollo, que dixo eu,
Mira, esta es la mía. E de coño nun stream tamén, así, pues, de noite, dixo a Peña, vou facer un vídeo presentación para que me colla. E vou, tío, pero que era un vídeo en plan, meu, que fun a un campo de fútbol, sabes, coleime nun campo de fútbol cerca da casa, puxen unhas crocs e dixenlle, de Gref, aquí tienes a tu presidenta, non sei que. E puxeme a facer o paro tirando penales, sabes? Pero eso en directo? No, en plan, un vídeo, rollo, puxen o móvil, puxeno nun trípode, e o gravei ali. Pero un vídeo E de canto coña, despois de contacta contigo? E aos 2 días ou así. Estaba facendo un directo, bueno, pero un directo que rollo como que o típico que, bueno, estás charlando ca xente, non sei que, alárgase. Sí. E acórdome que foi como lamentable o feito de que eu acabei estando facendo un jazz chatting mentre estaba xogando o puto Buscaminas, sabes? En plan, era unha mofa aquelo, en plan, eu co meu chat, que tampouco tiña moita xente, eu, pues falando ca xente, pois non sei que, tal. E desto que, bueno, vou pechar directo, non sei que. Pecho directo e vexo unha chamada dun número que eu non teño guardado en WhatsApp. E xusto coincideu que ese día a min fálame unha tienda random de zapatos, rollo que se confundiría de número de teléfono, diciéndome en plan, hola, aquí te dejo mi número para el zapato que encargaste, non sei que. Brother, que me está chamando da tienda de putos zapatos, sabes? Castres da puta mañán. E pensando, vouche mandar a merda dunha forma, tío. Eso que colle, dijo, hola, escoito a voz de Gref, eu, que cojones, sabes? E bueno, a partir de aí o resto xa é historia, sí. Sí. Claro, que se chega a estar dormindo non estaríamos falando aquí da presidencia de Posiblemente non. Sáenz. Bueno, pero que non, eso foi, non, ao día seguinte non te fuches a presentación Sí, da literal. claro, se non chegas a coller a chamada, igual non... Posiblemente non. Por culpa da vendedora de Pasaría mejor zapatos. vida, sí. Ti imagínate. O sea, ao día siguiente tiña un avión. Fálame rollo, Merce, tío, que vi tu vídeo, non sei que, eu... Bueno, simulación, a verdad. Bueno, e como influe esta nova etapa na túa vida? Porque agora xa non é que teñas que ir a Madrid, porque creo que a Queens League é en Barcelona. Sí. Entón xa tes que ir tamén a Barcelona. Sí. Cada fin de semana, prácticamente. Sí, bueno, ahora cambiaron o tema dos splits. Antes era cada sábado durante 2 meses, por aí que duraba o que así, o non, a temporada, o split. E agora xuntárono todo nunha semana. Entonces xa pasou, xa, bueno, quedamos eliminadas para clasificar a semis. Pois non pasa nada, unha palmeita na espalda e a seguir, non? Pero, o sea, cambiou positivamente no sentido de que, joder, o fútbol gústame. Si é verdade que, home, ten moitas diferencias co fútbol tradicional. Sí. É todo máis loco, máis... Está feito para o show, para o espectador, dopamínico, ahora pasa isto, ahora hai un dado, ahora hai un gol doble, no minuto non sei que, tal. Bueno, é moi... Sí, moi feito para o espectador, para que estés atento e tal, partidos moito máis cortos, bueno... É unha cousa moito máis diferente, pero si é verdade que para min personalmente mólame moito este tema, máis que nada porque conecto super rápido ca xente no sentido de que, joder, si estás vendo isto, non é só polo show, é porque algo che ten que gustar ou chamar a atención ao fútbol, sabes? Sí. Vale, falando ahora de, bueno, dese show, tú crees que tanto a Kings como a Queens cumpliron ou están cumplindo os obxectivos polas que foron creadas? Rollo, non competencia do fútbol, pero que estaban ben marcadas, sabes? Non sei A ver, hai unha cousa que non, o sea, están en datos, e vese perfectamente, pero cando a Kings League se creou, porque creouse antes que a Queens, ¿no? O que é o femenino, eso foi un bombazo, tío. Todo o mundo vía a Kings, todo o mundo estaba pendiente do show que montaran Piqué, que Ibai, que non sei que, sabes? Todo o mundo estaba pendiente de eso. Todo o mundo estábamos vendo a Ronaldinho sair ali. Claro, era... Claro, entonces hubo ese pico e mantúvose bastante ben, despois creouse a Queens, tamén empezou super ben, pero si é verdad que, bueno, o formato hai que facerlle cambios, foi como que fixeron na última semana, foi fai 2 semanas, hai que facer cambios porque, bueno, estamos nunha generación que isto vai así, sabes? Xa. Si hoxe estás aquí, pero mañá o millor xa non tes esa retención que tiña. E digo eu, porque sempre ponse moito en debate o nivel que hai na Kings League, bueno, neste caso na Queens League, que non se sabe se é moi baixo ou que hai moita xente que igual ve un partido da Kings League ou da Queens League e pensa, eu podría xogar aí. De feito, hai moita xente que tira probas e tal. Que se presenta. Ti como xogadora de fútbol, como ves o nivel, o sea, ti poderías chegar a xogar na Queens League? A ver, en vez de como presidente como xogadora. Podría chegar a xogar, sí, pero é verdad que tamén che dixo que a medida que van pasando os splits, os presidentes queren ganar, sabes? Entonces, claro.
Hai moito máis nivel. vas a fichar a mellor nivel, é dicir, cando empezou a Kings, sobre todo, sí, a Kings League, viñan, pois, o mellor un xogador que estuvo xogando en terceira catalana, en preferente, sabes, viña xente que non viñan xogadores retirados de primeira e segunda división, por exemplo. Agora sabes? sí. Agora sí. Sí. O sea, agora hai un nivel que non cho dá, pois, un xogador do común, Pero sabes? pode darse esa Pode posibilidade darse. de que ti algún día xogues... Sí, ojalá teño uns A ver, minutos. os Por lo menos penaltis. antes de que morre ese formato, que eu poida disfrutar dos minutos ali xogando. Claro, pero Molaría, podes facerlle tamén unha proba de non sei, de que te deixe xogar un partido de greve. Sí, A ver, sí, era presidente. podería mirarse. Ah, bueno, podría claro, eres mirarse. ti a presidenta, podes Sí, dicir ti, ¿no? podría mirarse, o que pase que volvemos ao mismo, é dicir, eu evidentemente que as xogadoras que se fichan e que hai, elas teñen mellor nivel que a min, porque, máis que nada, eu xogo nun equipo casi de solteros contra casados, me refiero. Nos estamos igual. Sí, non é igual. Me refiero, Eu tirei proba no seu día para Kings League, sí. Pero Insertada a proba aquí. O principio de todo, o pero principio de todo. en vídeo. Subí un TikTok, en plan... Insertada en TikTok. No, dame un pouco de vergoña. Pero claro, porque eu non sabía que ia ser tanto nivel. Eu vía os Claro. buller e tal e decía, bueno, igual é Sí. máis show, podo ir... Sí, De que sí. te ríes? Todos soñamos con eso, direitos, a ver. Estuve imaginando o vídeo teu na cabeza. Eso sí, E o peor é que era un vídeo que non había goles. En plan, que era eu controlando e dando pases. O sea, era... Bueno, oye, lamentable. Está ben. Moita xente non sabe facer eso. Sí. Eso é verdade, Pero agora está a outro nivel. Obviamente, agora me Claro, aí, o sea, estaría... é o que vos digo, me refiero, tanto na Kings como na Queens, o que busca a Peña é ganar títulos, o sea, Claro. que presidente non se quere colgar unha medalla, eu ganei a Kings League, eu ganei a Queens League, sabes? Entonces vas a buscar, pois, do mellor, unha xogadora que pois, estaba xogando mellor en fútbol sala, pois, segunda catalana, onde sea, tipa, é boa, controla ben, e presentas este formato e dixe, oye, si ti te vas a retirar, tes esta opción. Xa. Sabes, xente que che ben. O sea, crees que un día Alexia Putellas, por exemplo, Sí, Cae aí seguro, a- segurísimo. os trague? Vale, falando de títulos, cando vai chegar o de Science? Na Queens. 0 títulos en Queens League de Salla. Por eso, Cero cando chega? Pues non o sei, tío, ojalá chegara xa dunha puta vez, a verdad. Porque, mira, por exemplo, no primer split que eu estaba de presidenta, me parece que nos eliminaron para pasar a semis. No, eliminaronnos nas semis. No seguinte split foi un puto desastre, xa nin chegamos, non, nada. En este, tamén nos eliminaron Este para o pase a en cuartos, semis, o este sea, en bien. cuartos, sí. Bueno, os penaltis presidenta, polo menos. Sí, non sí, fallas. ben tirado. Bien, sí. bien. Eu vin que meteslle aí un pouco de A efecto. rosquita, sí. Bueno, O sea, fais o que se pode no, tamén. Fallaches algún? Non. No anterior split sí, porque tamén eran máis penales. Neste, os dous que me chamaron, os dous os acertei, así que ben. Buena media. Como é, claro, porque agora pasas a un proxecto que abarca moitos máis creadores, non é tanto como Team Heretics, que está máis Sí. máis cerrado. Como é traballar, bueno, ese día que vas con creadores de contido tan grandes como, por exemplo, The Gref, estar nunha cabina con el creando contidos, como é esa experiencia? A ver, é unha experiencia que, a ver, vou a levar hasta en la tumba, sabes? Porque ao final é como, joder, de Gref, sabes? Que cando él me chamara para ser presidente, dixo, oye, joder, paréceme de puta coña que me esté pasando esto, porque, joder, eu vi hecho estos vídeos xogando a puto COD, sabes? En plan, é como, e ahora estou aquí. Xa. É loco, pero, joder, por exemplo, de Gref, DJ Mario, os presidentes, porque agora chegaron moitas novas presidentas, estaba Usue, Lía Sicora, Rivers, Lucy tamén, había un montón de presidentas novas, pero cos anteriores, por exemplo, levome super ben, con DJ Mario, genial, tío, parece un tío de 10, moi bo rollo. Ese é o resumen que vos podo dar, sí. Vale, tú, biches, é que eu che mandar, non che mandei. A ver. Un clip que tes. Caendo na porta, sí, o mandaste. ¿no? Que Así é, chamaronme para un penal presidente. E a cabina esa que, bueno, aí a cabina dos Buller está reventada. Os hostias que lle mete. E a porta, pois supoño que se descolgou, estaba super dura, pero en plan... Pero caíste moi raro. Sí. Caín Era ca como- boca. No, caín de Pero é boca. como que daches Meu, que bugueada. no, porque, o sea, Claro, ten pinta, o sea, que non se ve, pero ten pinta que hai un escalón, que vas pa baixo. hai un borde, pero o sea, eu que quería facer era darlle un empuxón fuerte á porta, pero tiña as botas de tacos. É unha tarima como isto, sabes? Era moi liso. Resbalei.
Non, o sea, a facer forza eu caín, pero Vale. caín ca boca. Eu cando me levanto e me miro a cámara é para dicir, é que me jodín os putos dentes, sabes? Que vou baixar e vou ter os putos piños partidos a mitad. E non, estaba... Pero claro, falabas dos bullers Xa. que teñen a cabina petada. Canto de show hai aí? O sea, son realmente como son? Eu creo que sí. Sí. Sí, porque se pican un huevo, Picanse moitísimo. De feito, eu creo que lle puxeron esa cabina modo jaula, porque é que si non... Nas outras son cabinas abertas, sabes? Non son cabinas esa está fechadas como- con techo, non. O sea, eu estou aquí, Están aquí como hai como un castigados. tabique pequeniño e vos estades ao lado, Vale. sabes? Entón Vale, eu creo que vale. hai os bullers é que se tiran abaixo, sabes? O sea, Sí. Non, teño Sí, visto é verdad que clips pode- e moi tocho. pois... E vai de eso. familia, porque o pai tamén é así... Sí, fiel, sí. Vale, eu quero facer un cambio de guión. Veña. Porque voto de menos a alguén aquí. Creo que lle vou dar paso antes de empezar a falar, porque agora vamos a falar do ámbito do galego, algo máis Vale. Non social, sí. Pero antes temos unha sección que, bueno, A ver. vai aparecer por primeira vez David, cando Un queiras. artista emerxente da escena urbana ourensana. Activo. Está. Que tal, David? Hola, hola, ¿se escucha bien? Bacano. tal? Buenas, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, tío, encantado. Que tal? Moi ben. Que tal, David? Pouco nervioso. Fai música un artista, logo Bueno. te ensinamos que é moi Fai bo. Que música. traes hoxe? Pois eu trouxe unha sección que basicamente vai vou vos facer diferentes preguntas Vale. vou vos dar primeiro 3 noticias que sucederon en Galicia, das cales unha soa é verdadeira. Vale. E tedes que adivinar Mola. cal é Vale. debatindo Vale, entre pero hai os tres. premio. Hai premio. Hai premio. Nos, A ver, nos vamos a xogar, imos xogar en O sea, plan, nós non pola mofa. sabemos nada. Pero Claro. ti tes un premio aí. Ah, bueno. E claro, se o gañas, pois o gañas, senón, pois... Vale. Non, David, métete Aforramos, métete aforramos. na confusión. para o seguinte. de túa. Tes Vale. que dicir ti. Vale. Bueno, primeiro, Nós podemos axudar tamén, porque non as Vale. sabemos. eu quero Vale. saber se... Vale, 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 eu non. perfecto. Bueno. Bueno, noticia número 1. Unha xove moviliza a Policía Nacional en Lugo convencida de que lle entraran na casa, pero resultou ser un walkie-talkie avisando de batería baixa. Vale. Vale. O mítico de... Segunda noticia. 3 detidos en Ourense por organizar unha partida ilegal de cartas onde se apostaban fincas e marcos de propiedade. Os agentes... Escoita unha cousa. As dous primeiras, se non son Cala un pouco. verdade, tes unha imaginación... Cala un pouco. Que ainda non acabei. Os agentes acudiron tras diversas queixas polo ruido. E terceira, conflicto veciñal. Por mor dos límites de 3 propiedades agrícolas na parroquia de Bermés, en Lalín, que derivou nunha investigación oficial do Instituto Xeográfico Nacional e do Catastro. O que comezou como unha disputa habitual por un marco movido revelou unha alteración física ao terreo que desconcertou os topógrafos. Escoita, como non sexa a última, É increíble. Eu teño dúda. No, pero a Fixastelas última- tú... O sea, as que son Eu- falsas... as que son falsas... As falsas son son que que me vou vas son dicir. de Gemini. Son de Gemini, pero dille unha volta. Vale. Tiven que buscar moito, senón... A ver, eu por axudar, eu creo que a verdadeira é a última. A ver. Ti que... Está moi ben escrito. Claro. Eu... Pero decide ti. A ver, a mí... No, o sea, eu tiraría polo último tamén. É que o da primeira pareceme, Eu vamos, creo- unha mofa. eu O sea, Pero claro, pero é demasiado mofa como para que non invente creo unha que sea verdad, inteligencia tío, si é artificial verdad, ou... Si é verdad que me presenten a paisana, Tío, o sea, non pode ser verdad eso. E a segunda nada, o de das fincas. Descartado de la segunda. A ver, A ver, a segunda dijo, che, non é bueno. Eso se pode dar, No, en Ourense... Eso se no, claro. Eso podese dar. O sea, me refiero, é descabellada, pero non me parecía tan descabellada. Bueno, elixe unha. Eu estou con toda a intriga. Eu diría que será a última, non? A A verdadeira. E a resposta Pois que vai ser a non- segunda, é a Non segunda. é a última, é a primeira. Una. É a primeira. Sí, olvideime de pôr a bibliografía, pero sí, é o primeiro. No, pero isto eu quero O que me entrar. estás contando? Vale, pero logo sacamos a noticia. Claro, Mándola temos e... Felipe, estou flipando. Increíble. A verdad que é Vale, para flipar. Bueno, Seguinte sección. a seguinte low battery. vai ser cal das 3 fotos que vos vou ensinar é un monumento ou unha paisaxe de Galicia. Vale, Só hai unha. vale. Unha. Unha é galega. E temos que adivinhalo. Vale. Vale. Sí, hai 3 Unha é- fotos e unha de Galicia. Claro, sí. Unha das fotos Vale. é... Sabes a contra, Galicia. o contrasinal? Sí, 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 sí. Vale, vale. Vale, a primeira.
Bueno, A ver, logo... logo aparecerá en na- edición, iso se ve. Observa ben. Está grabado. Podemos vela nos... Sí. A ver. Eu creo que é unha chat GPT histórica esta. Non son de ChatGPT. Son non. todas- No, o sea, existe o Existe, sitio. sí. A ver, nós non somos de mal, pero un Vale, par así. esta eu sí. diría que no. Eu teño unha clara. Eu penso que esta é máis fácil. Eu diría A que máis non. fácil das tres. A ver. A seguinte... Vale. Eu E anterior creo que é esa. Anterior, As rochas. O musgo. moi gallejas estas pedras. Que sí, que son pedras moi Vale, galegas. e a outra? E a última... Claro, que non vimos a última. Eu sí. Brother. Ah, no, esta é a verdadeira, este é Fisterro. Este é a verdadeira Fisterro. Xa está. Este é a verdadeira Fisterro 100%. Eu estaba No, aquí. non me engañades de Fisterro. A ver. E Fisterro estuve aí, joder, sí. 100%. Pero dixen que eran así, as tíes. O fin do mundo. Eso non son as illas Ides, é Fisterro. É Fisterro, Ah, efectivamente. Vale. A primeira é un faro de Irlanda, penso, e a segunda de Escocia. Pero bueno, a Vale. segunda sí que parece. pero a segunda Eu sí creía que, sí que sí, parece. Primeira é algo máis. Primeira non. Unha pedra moi galega. Bueno, esta... Vale, foi última bastante- sección que se bastante fácil. acerta. A rocha galega. A última, claro, Claro. debades... Si acertas- Unha de dúas. Levas, Claro, de dúas. ten que ser 2 de 3, non? Para Eso, levar o premio. claro. Un aprobado. Vale. Bueno, a última é... Toda a presión agora. Sí, totalmente. Como sabemos que es fan do Depor, Vale? tiramos por aí, entón... tes que Resultado do dicir... partido do 97. Non, non, Bueno. é peor todavía. É peor. Hijo de puta, onde vas? Espera, de feito, olvideime cal era. Era o partido de Calea, ascenso no, contra o deixa- Castellón, como queda? Vale, Perdí. destas afirmacións hai dúas que son verdadeiras, Alguna é unha cafar que é falsa. fijo, vanme funar. Pola vosa culpa vanme funar, que se padre. A nos funan todos os días. Nah, a ver, son Vale, preguntas venga, complicadas, eu venga. penso. A ver, na Son tempada... preguntas complicadas que me estás jodendo. Pero, a ver, ven. Home, os regalos non é para min. Dalle, dalle. A ver, a primeira, na tempada 1993-1994, Espera, ti sabes que naciendo no 2000, verdad? pero Vale, vale. é importante, Chula, é importante. Chula. Vale. O Depor estableceu un récord histórico na Liga, que foi recibir solo 18 goles nos 38 partidos de competición. Este récord, Vale, sí, sigue. si, permaneceu no tempo Sigue ata o día de hoxe. Vale. Seguinte pregunta. Bueno, seguinte afirmación, É que perdón. me estou descojonando xa, O gran mito blanquiazul, Arsenio Iglesias, a.k.a. o Bruxo de Arteixo, firmou unha trayectoria... Que aí está ben. a.k.a. Pero Arsenio e que... Bueno, sí, sigue. firmou unha trayectoria única na entidade. Debutou no club como futbolista profesional, debutou anos máis tarde como entrenador de primeiro nivel no banquillo e, ademais, foi o técnico que conquistou o primeiro título oficial da historia do club, que foi Vale. a Copa do Rei en 1995. Vale. E a última é... texto, Sí. Ten moito texto, sí, é verdade. A última é: o Deportivo da Coruña ostenta a honra de ser o primeiro equipo de Galicia en debutar e xogar na primeira división española, logrando ascenso nos anos 40 por diante dos seus rivales autonómicos. Vale, o sea, a segunda sí que é mentira porque E a o última Depor ten tamén. un título no 1800 e algo. A mí non me jodes tú. E a última Ten eu un creo que título tamén é antes. mentira, O sea, non? a do Porque medio non pode ser. cando xogou o Depor por primeira hai vez... dúas verdades e unha mentira. Ah, Non, men. hai ver. unha verdade. Si hai Non, perdón, sí, hai dúas verdades e unha mentira. Hai unha mentira. Ah, non, pois xa mentira. está. Non, pensadeo ben. Igual foi fallo meu, pero eu penso que non. Vaya merda de sección, a última. Está A claro. ver, pode ser, o Depor é máis... A ver. Pero a última que o Depor foi o único equipo... No, Foi o primeiro equipo en en estar en ascender a primeira. primeira. En sí. Eso é mentira. Por qué? Porque eu creo que foi a vez co Celta. Pero o Depor é creo- o Depor é de eu creo, 1906. Eu creo que a primeira temporada do Depor en primeira tamén é... Bueno, cando se creou o Depor? No, 1906. Claro, no, Ah, pero claro, pois o E o Celta 93. 1942. ten que haber un título antes do No, do 23, de perdón, eso era sí, o 100%. Título oficial. 1492. 1992. Non, mentín. Va, 95, perdón. Cale? A ver, espérate. Pensade ben É que eu para min creo que é a segunda, pero é que isto ainda se leva a noticia foi ano pasado, Eu xa non creo me que acordo da que lle primeira. deran un título en plan Castelo. cando non se chamaba nin Deportivo a Coruña, sabes? Que se chamaban non sei como era, A ver se Sala vais a ver máis Calveto, ela Claveto, que o Gemini. ou non sei. Claro. É a resposta correcta, non? Eu diría que é a do medio Vale, porque ten que claro. haber un título do ano da puta polca, sabes, antes.
Pois, Non é, non? non. Non é. Vale, pero eu creo que é máis fallo de David que calera. A ver, No, no. eh, Busco. Calera? Esto es sácalle foto de feito se queres e mira cal das 3, Pregúntalle o Gémini. Pero Pero por casi que la tens que pregunta. utilizar inteligencia artificial? A Digo, afirmación falsa é a última. Una Copa Claro, de España o que en dixen eu. 1912. Una Copa de Bueno, España en 1912. Pero non era... A ver, pero Imos espérate, darlle real porque igual. é que daquela, si non me equivoco, non era Deportivo da Coruña, era Sala Clave, non sei como coño se chama, pero era antes. Es que os do Depor sempre Claro. sumades títulos, é increíble, eh? Hai E que logo- raspar corazones. E logo a Intertoto do Celta non conta. Nunca. A ver, bueno. Bueno, non imos entrar. Eu creo que Forza Hugo. Eu creo que lle podemos dar o regalo. Sí, porque- Pero bueno, a falsa era Cal era? a última A do que Celta, porque o eu- Celta ascendeu o ano anterior. O ano anterior, O un sea, ano antes. Xogou a tempada anterior. Bueno, este Eso año para nos usted. vemos, non se preocupen. Toma, Tamén. pero non te Pero vayas, espera que No, non no, o voy, regalo. voy a colocar Se non che extracto. gusta A ver. tamén o elegido, David. ¡Ojito! Da, bueno, ¡Ole! iba Non fixemos a promo. iba a tirar No, lo de de, casa. de que era nova tempada, pero non sei ¿Queres, se... ¿Queres tirar a promo despois a coa camiseta? Dijo. Non, ahora non está. Pero Qué bueno, chulo, da man metes de gracia. Catro Gracias Elementos a 4 elementos. Oye, millón de gracias, para o verán. Gustouche? Non sei, logo se hai que cambiarlo ou algo, pois Sí, se pois. pasa pola Arreglamos. tenda non hai problema. Vale. Sí, vi Penso online. que no, pero... Ok. Qué chulo, moitísimas gracias, Bueno, David, Bueno, podo marchar, non? eu creo que sí. Sí. Porque Bueno, un gusto. guisada Moitas histórica gracias. na última, pero Un placer. Igual. está ben. Veremoste por aquí máis veces. Seguro. Sí. Non sei, depende do jefe. Acorda de apagar o micro. Sí, sí. Chao. Bueno, pois... Vamos a dar unha despois probada. desta- Sí. Esto gran estuvo guapo, sección. esta sección. Eu son o primeiro día, está ben. Vamos a perdonar ao becario. Pero está ben, está ben. No, no, Non está estivo ben, mal. está ben, sí. Bueno, pois agora que Introduxemos. Sí, o galego que xa vai Está ben, está ben, está ben. Bueno, vamos a ir a unha sección máis social. Entón, pois queremos... Espera, que estou espeso. Vale, é o tema que falamos antes, do uso do galego, Vale. do castelán, que, por exemplo, hai creadores de contenido, vense á cabeza, como se chamaba a rapaza esta que fixo Rebeca Stones? Sí. Sí. Que fixo un TikTok en galego, Sí. ola masiva de hate. Como ves ti eso? Crees que hai moita toxicidade no feito de que se subes un vídeo en castelán chegan comentarios de por que non o fas en galego e tal? A ver, a min chéjame, rollo, non é hate como tal, no, pero sí que me refiero, chega un punto que decir, eu a día de hoxe, como dixen antes, agora debo de estar nun 50-50, se non é mitad de un, mitad de outra, máis ou menos parexo, sabes? Pero sí é verdad que si subo un vídeo en castelán, por que non subes en gallego? Si subo un vídeo en gallego, por que non subes en castelán? Entonces, a conclusión final é fago que me sale da pachocha, sabes? É que, non podo estar pendiente de que a Paquito 38 lle sente mal que subo un vídeo falando en castelán e a Marisa 36 lle suba, xa, lle sente mal que subo un vídeo falando en gallego. Que che vou contar? O sea, intento normalizalo o máximo posible, porque ao final joder, teño público que pois non é só de Galicia, sino de fora tamén, que se entende perfectamente o gallego, pero non sei, intento ter unha normalización lingüística do que é o gallego e o castelán. Eu, por exemplo, se eu mañán subo un vídeo falando en gallego, nadie se vai botar as mans á cabeza, porque porque coño, porque teño vídeos falando en gallego, sabes? Non teño por que dar ningún tipo de explicación de que vou. Pero claro, ti vas gravar un falando en vídeo, como decides o momento de facelo en O galego ou en momento. castelán? Como No momento, como sea, como como saia. me sala, sí, por ejemplo, me parece que un dos últimos vídeos que teño falando en gallego é porque, bueno, non sei que estaba enseñando, me parece que era o do Huerto Tour que temos unha horta na casa, botamos e tal, pois estaba falando con miña nai, estou con miña nai, falo gallego porque é o que me sale natural, entonces, pois o vídeo vai ser en gallego, ou por exemplo, un vídeo con meu pai botando ya patente ao barco, estou con meu pai, vaime salir natural falar en gallego e o vídeo en gallego. Non é, bueno, chicos, el vídeo de hoy va a ser en gallego, vale? Xa, Non xa. sabes, non fago eso, porque non queda natural. E dentro de, bueno, de ti, de xente que sube contido, porque nos tamén nos pasa, están esos comentarios de xente que vai corregir, porque dixeches unha palabra... que dicen polo cubo estes. O sea, personas máis pedantes non as hai. Eu odio. Odios, sabes? Son gallego falante, eu sei que teño un montón de castelanismos,
todo o que queiran, e sí, hai no que corregir, obvio, non che dixo que non, pero, meu, a unha persona que se está iniciando no idioma, no gallego, que é un neofalante, sabes, que, ao mellor, criárono en castelán, que o criaron, pois sí, que a súa educación e toda a súa infancia foi en castelán, e que, ao mellor, aos 20 anos, 19 ou aos 16, di, pois, quero empezar a falar gallego ou telo como máis normalizado no meu día a día. O último que lle podes facer a esa persona, tío, é ser un pedante, tres pares de cojones e dicir, ai, é que estás falando mal. Meu, un idioma, millórase falando, sabes? Xa. E o único que generas é rechazo. É que... Literal. Logo, tamén para tocar este tema do galego, Sí. agora é inevitable pensar neste novo movemento musical Sí. da escena urbana. Vimos moitos TikToks con temas de xente como Novelouro, Sí. Elegido, Rapantes tamén, Elegido, de Rapans, tal. Como ves este novo movemento que está xurdindo? Eres fan desa música? Sí, entendo. mola un montón, tío. Ademais, pareceme que é do mellor que lle pudo pasar ao panorama do que é o idioma, sabes? Porque, joder, eu conoso xente que na súa vida a escoitei dar unha palabra en gallego e agora, aínda que solo sean nesas horas de concierto, sabes? Ves unha masa de xente falando en gallego que é que para min é o mellor que lle pudo pasar a normalización lingüística, e que sea xente xoven a que empeza a falar gallego, a que cante en gallego, e sobre todo os artistas, sabes? Que sin eles, pois isto non hubiera pasado, claro. Vale, Para cerrar seguindo- este apartado, Eu creo que esta pregunta, bueno, aos invitados que traigamos de Galicia, vaise quedar. Vale. Se foras presidenta da Xunta, tiveras liberdade absoluta, non tens que consultar con ninguén, Vale. nin xuiz, nin presidente do goberno, Vale. nin nada. Vale. Que 3 accións emprenderías en Galicia? En plan, pode ser calquer cousa. Podes, sí, o que queiras. Pois, o que sei, os semáforos cambian de color, ou fago un festival de tal, o que ti queiras. O primeiro que faría, se fora presidenta da Xunta, posiblemente non deixar que haxa macrocelulosas en ningún punto de Galicia, que veñan de fora, empresas foráneas aquí a implantar e a deixarnos toda canta merda hai. Eso sería das primeiras cousas que faría, porque non é xusto. Mirar polo sector do mar, porque a verdade é que estamos bastante desatendidos, a min porque me toca de cerca. Sei que outros sectores, como pode ser o agrícola, pode ter os seus problemas, eu desconoso porque non é o meu sector. E por último, a ver, unha terceira cousa que así faría. Pois non sei, quizás poñer algunha asinaturiña máis en gallego das que se imparten. Que haxa un pouco máis de... Pois que é tome nota. unha boa pregunta para... Sí, estaría guai. Que tome nota aí Estaría o guai. Ni se rueda. Bueno, pois xa para ir rematando co podcast de hoxe e non quitarche máis tempo, Sin problema. temos unha última sección que é de preguntas máis profundas. Vale. Para divagar máis, para Vale. abrirte máis cos espectadores e coa xente que te sigue, que fijo que son interesantes. Vale, a primeira de todas é: que lle dirías a Merce que empezou a facer contido fai, pois, en cuarentena, fai X anos? Que lle diría? Pois que vai flipar, que siga subindo vídeos, que lle ven unha guapa, a verdad. Creo, o sea, que lle diría? Buah, que confía en ela, eso lle diría. Que, meu, se che gusta subir vídeos, subios, é que sei o que Dios queira, sabes? Xa che chegará, se che ten que chegar algo, chegarache. E xa está. Vale, da Merce do pasado pasamos a do futuro. Como queres ver a Merce do futuro ou que plas tes de futuro? Pois plans de futuro, a verdad é que estou, ao mellor, bueno, empezo a formarme outra vez de novo, o sea, de novo, me refiero, tirando polo sector do mar, pero sí que volver a formarme para ter o mellor outro traballo, pero sí polo sector do mar, porque, bueno, últimamente o noso sector está un pouco jodido, o marisqueo xa é un pouco difícil de soster en canto a que sea o teu traballo único. Entonces, bueno, a ver, hai cousas aí que me chaman a atención polo sector do mar e a ver que sale, se me teño que volver a formar, pois ajo e agua, me refiero, é o que hai. Sí. Vale, seguinte pregunta, un pouco máis salseante, que podería ser propia de Telecinco. A ver. Van ligadas, son unha triple pregunta. Que significa para ti o amor? Que opinas das relacións actuais? E si perdonarías unha infidelidade? Bueno, perdonar infidelidad, no. Divieto? No, prohibido divieto, no se puede, sabes? Pero o amor, tío, pues é un sentimento moi bonito, pero sempre cando sea correspondido, a verdad, Home, porque sí. porque que che vou contar, o sea,
todos pasamos por iso. Me refiero, claro, o sea, Sí, eu diría. pode ser o máis bonito que che pase ou casi das peores cousas, das Xa. peores sensacións, sabes? Porque, joder, ao final, non sentirte querido, pues, é unha putada. Que lle dirías É unha agora a putada. alguén que o está pasando mal por amor? En plan, esa Non capra... sinalamos a ninguén de No, aquí. está, bueno, Pois, sigo que... pensamos que non hai ninguén detrás da cámara. Pois, supoño que o tempo todo cura, que todo pasa, que nadie vai a morrer dun desamor, que che vou contar, é dicir, todos estivemos nesa situación, é unha mierda, sí, é unha putada, pois tamén, pero meu, que non, a tua vida vai seguir, me refiero, se esa persoa non era para ti, por que non é? Punto e se acabou. E se non che merece, por que non che merece? Cátedra. Hai algún chorando por aí atrás. Bueno, pasamos ao seguinte. Quen paga na primeira cita? Quen paga a medias? Sempre. Eu Vale. diría a medias. Sí. Sí, no, Sí, porque, eu estou bueno, de ahora acordo. creo que hai moita cultura de esto, el hombre paga, no. Eu vou a media sempre. Eu, bueno, Que eu sepa, me parece o máis xusto, parece. Peco diso, pero bueno. Eu tamén, de non ter citas, dice. Que opinas da afirmación de que o diñeiro dá felicidade? Pois que non é verdad. A verdad. Nin de coña. Me refiero... Pero pode axudar. Sí, claro, a ver, Sí. este é o típico de llorando Sí, en la limo, sabes, tal, pero non che vai dar a felicidade. É dicir, os cartos están ben, e obviamente a todos nos gustan os cartos, que eu parlo no son, no sabes? teu caso, reflexase moito porque igual estando en Madrid podrías ter moitas máis oportunidades ejemplo. laborales Sí, en cambio, pois... estar prefires bastante infeliz. Sí, sería unha bo boa exemplo. comparativa, sí. Pero, o sea, que vamos a ver, non somos tontos, sabes? A todos os de aquí nos gustan os cartos e gustaríanos vivir ben, estar tranquilos, porque tampouco... É dicir, a min non me gustaría ter un millón ou 2 ou 3 de cartos no banco, porque para que quero tantos cartos, sabes? Eu quero unha vida normal que eu poda vivir tranquila, xa está. Non busco unha fortuna, non... A mí é que me apela, sinceramente. Eu quero vivir tranquila, tío, non... De verdade que non, para min, non, os cartos non dan a felicidade. Vale, seguindo, cal é o rumor de ti, se é que houbo, que máis te molestou nas redes? Ou algún... A ver, rumor... É que rumor tampouco... Non é un rumor. Non chegou aínda un Javi Ollos, non? Un Javi Ollos. No, son moi pouco para Javi Ollos, eu. Bueno, pero dalle tempo, que Sí. non, lo que menos esperas está detrás dun barco ali en... Pode ser. En Noia. Pero, no, a ver, así como rumor... Eu agora tomo moito a coña, pero sí é verdade que cando pasou, que foi fai 2-3 semanas, dixen, ai, mira, non me podo creer. Non sei se vos aleu un vídeo no TikTok, despois pasou o enlace, que é como unha captura de WhatsApp dun audio dunha paisana que a verdade é que a voz parecese a miña e a peña empezou a decir que era eu. E a tipa decía cada animalada, pero en plan, meu, cousas censurable. Non se pode pôr aquí. Si lle poñedes un pipi, o sea, a ver, resumidamente, a tipa iba a estar quente como unha mona, me entendes? Ah, Sabes que vídeo é? No. No, Vale, pois pero- despois pásovelo. E a vos sí que se parece a miña, pero é que eu non son, tío. É a peña mencionándome. Empezou mencionándome. Pois sí que é un que sí que se rumor. parece, non sei que. Que no, coño, que non son eu. e o desmentiches ou... No, o sea, iballe respondendo os comentarios que me mencionaban que non son eu, cojones, que no, hostia, que non son eu. Ostras. Sabes, era en plan, meu, espero que non chega moito máis o vídeo. Non, Pero vaya lío. Porque que esto se pense que o dixen eu, como, ai, que vergüenza, sabes, que no, No, tío, ya. que non son. Pero así rumores como tal, creo que no. bastante tranquilo todo. Sí, o sea, no, rumores, no. Tranquilo. Vale, e para finalizar xa, este xa é un tema máis serio e que está en actualidade, Vale. que bueno, que nesta sociedade claramente marcada polas redes sociais, por pois que todo o mundo chega a todo o mundo, que importancia lle das ti á saúde mental? Moito porque ao final unha persona que está exposta, entre comillas, en redes, porque, joder, ao final o que se ve dos meus vídeos é probablemente non che digo, un 30% da miña vida ou menos incluso, sabes? Pero hai xente que ainda se expón máis. A min dame moito medo e moitísimo respeto. Eu, por exemplo, chegou un punto donde eu si veño a algún sitio non o dixo, e dixo a posteriori. Porque xa me pasou de que eu mellor subo unha foto neste sitio, sabes? E haxa un paisano que conoza o sitio onde estou e me diga 5 minutos estou aí, sabes? Eso é creepy de cojones. Entonces, claro, aí fíxome clic a cabeza e dixen, nunca máis, tío, porque ti, joder, internet é moi grande, sabes? Eu teño unha comunidade moi boa, pero hai algún zumbao fijo. Claro, Por validade ten que haber algún zumbao, un ou dous, sabes? A min esas cousas deronme moitísimo pau.
De feito, cando facía directos pescando, porque, bueno, hubo unha época que estaba facendo streams pescando, era un directo super tranquilo, había peña que sabía onde estaba. Pero en plan... E chegaba ali ou... No, o sea, hubo unha vez que sí, chegaronme uns buena onda, non pasa nada tal, pero sí que O chegaron famoso ali, stream sabes? sniping ou algo Sí, así. sí, e sabían onde estaba, e a partir de aí non iba sola. Ainda que eu en cámara apareza sola, probablemente non este. Hai xa alguén detrás, porque, Sí, sí. joder, tío, Sí, ao final non sabes que che vai pasar, sabes? A ver, ao mellor é moi descabellado, pero, se hai alguén que che quere facer daño, faicho moi fácil. Sí. É facilísimo. Entonces, bueno, a salud mental é importante, sobre todo, para as persoas que nos expoñemos en redes, o tema números, eso comeche a cabeza. Mira, os Xocas, por exemplo. Como che coma a cabeza. Xa. O xo que xa non sei se é por tema números ou porque, bueno, O porque... tema show. Sí, non sei que lle Xa, pasou, que sabes? Pero sí que hai, joder, hai xente que... Wow, eu doulle moita importancia a salud mental e, de feito, si teño que gravar un vídeo e eu non me encontro ben mentalmente, probablemente non o grave. E dixa, paso, sabes, antes estou eu e despois Sí. está o contenido. Cousa que antes, ao mellor collesme fai un ano ou dous e era, no, hai que facelo, como se eu tuvera que fichar, no, Xa. non teño esa necesidade, Hostia. sabes? É que non a puxamos, pero teño... Bueno, vou facer unha pregunta máis, que non Dale, dale. todo Sí, permiso. todo teu. Sí. Eu xa acabei. Sabes que? É que eu sempre penso eres un perfil que pa velada quedarías Ojalá. moi guai. Non sei se te Porque molaría lle ir... boca tantos. Claro, pero, No, pero estás sí, facendo... Que? Estás facendo spoiler da sección de Mario. Bueno, pero van a ser diferentes, vais a Vale, ver vale, por dos vale. lados. Eu quero saber que opina da velada, se che mola ese rollo. Molaríame un montón. Sí, de feito, bueno, cando fomos a Tailandia con Heretics, probei por primeira vez o Muay Thai, que era o meu primer deporte de contacto, porque, si é verdad, joder, eu fixen deporte toda a miña vida, estuve en atletismo, fútbol, que si outra cousa, non sei que, pero nunca probar un deporte de contacto. Ali probamos o Muay Thai, e dixen, joder, mola o tema de contacto, está guapo. Gústame pegar piña. Está chulo porque, bueno, hai que ter reflejos, tal, bueno, mola. Teño un colega, que ao día de hoxe é o meu entrenador, que ele é boxeador, Pablo. E faloume ele, díxome, joder, me dixe, mola o deporte de contacto, ven e proba, non sei que. Fun probar e dixen, mólame este rollo, está Ai, guapo. agora estás indo... O sea, estuve entrenando con ele e tal, ahora estou Sí. facendo máis rollo entrenamento físico, porque, bueno, vindo unha lesión, tuve molestias nun ombro tamén e tal, e parei. Pero sí que probei o boxeo, cheguei a facer sparrings e tal. Tío, mólame o rollo, molaría Logo moito. imos preguntarche Vale. quen te A quen pegarías, lle pero... darías unhas hostias. Sí, pero bueno, eso o vedes en TikTok Vale, como querades. esa está. Eu creo que xa estaría máis ou menos, non? Sí, ahora... Tanto ben de tempo... Bueno, sí. non saludamos a cámara, Por que hai que saludar? porque sempre saludamos. Ah, es verdad, está obviamente Jaime, hoxe unha nova incorporación que é Mario, que o veredes logo, e deixamos o Instagram abaixo, que podes necesitar. Para finalizar, dúas últimas preguntas e xa con eso finalizamos. Vale. Bueno, antes de que finalices ti o programa, porque deixamos sempre o invitado finalizar, darche as gracias, obviamente, polo No, teu a vos, tempo. a vos. Esta muller acaba de coller o coche a Santiago, de Santiago o tren aquí, e co calor No hai que fallo. fai en Ourense en verán. Bueno, a ver, fai, apreta o calor, pero bueno. Entón, a última pregunta sería Vale. que fagas unha reflexión a túa cámara do que queiras, en plan, como se queres promocionar Sí, modas pack. o barco este que eu creo que querías vender. Que... Sí, estamos xa pa vendelo, bueno, creo, xa bueno, está casi pechado. Pa Casi por pechado. de exemplo, que podes falar do que queiras e logo nominar a alguén pa que veña, esa estaría. Podo nominar a creadores de contenido, quen sea. Creadores de queiras. contido, deportistas, Amigos. políticos non, Políticos no, vale, Non bien, quero bien, políticos, bien, mola. pero- Mola. Prohibido. do quieto. resto, Vale. Pues bueno, como reflexión final, a verdad que non sei que decir. O sea, molome moita experiencia, estuvo super guai falar aquí con vos, super entretenido, as sesións están chulísimas. E tío, molaríame moito que viñera este podcast Lucas Rey, porque eu conocino en persona por primeira vez non fai moito. Lucas Rey. É un creador de contenido gallego. Tío, sei que vos vai dar, Non sei quen é, non? A ver, saca aí. vai vos dar, eu creo que vos vai dar. Ti sabes quen é? Non, No. non é Pepe e Lucas, non estes míticos. No, no. Bueno, A ver, Pepe e Lucas tamén podían vir aquí. Pepe e Lucas, Lucas Saca Rey, aí, sí. non tes o teléfono. Lucas Rey. Sí. Es que fijo que sei quen é. Porque é bastante personajillo. Creo que é. Mola. Ti sabes quen é? Sí. Ah! Eu conocino, mira, eu Sí. non o conocía. Conocino en persona non fai moito.
E dixen... Este é o mítico que está na Conchi Sí, sempre. aí está. É o seu punto O de da encuentro. Conchi, joder. sí. Estaría guapísimo, sí, sí. É un tío moi simpático, a verdad, é que eu conocino en persona, meu, e dá tanto que falar ese pavo. Pero a mí dame medo, sempre que o vexo na Conchi, Sí, Dá medo, normal. eu escapo porque non quero que me pregunto o concello de Claro, que pode quedar moi ou mal. por aí. No, pero, tío, é personajillo, Pois pero en está, plan ben, pois sabes? máis Está que guai. invitado, non? Está guai. Máis que invitado, Sí, Lucas sí, Rey. está Non E sabe. non, Pepe y Lucas, que tamén Tamén son dos son moi bons. buena onda, Eso moi son guai. graciosísimos. Buah, Joder, que tamén- podes traer a moitísima Que me fai moitísima gracia é o teu colega, o Davis, Dave, do Rainbow. Buah, tamén. Xogades o Rainbow vos? Eu sí, flipame, o sea, Guau. Davis é un No, friki, Davis. moi boa peña. De feito, é das mellores cousas que me levo de redes, coincidir con el, con Cibran, que tamén é Sí. outro Non era dos colega. colegas de antes. No, que va. Eu pensei No, que eu de sabes, feito, parece que sí. joder, de feito eu conocín a David nunha proba de obstáculos, na Gladiator de Santiago. En plan, Eu sempre ubiquei que eres da mesma zona, tal. que va, e olvídate, no conocía de nada, de nada. Quedamos, había un feeling da hostia, en plan, meu, esto... Si tuviéramos un cámara, e digo en serio, con a man no corazón, si nós tuviéramos un cámara que nos seguira as 24 horas do día, Ai, meu. é que somos de ouro. Podes contratalo. Que está buscando Pues, traballo. é que nos facíamos de ouro, tío, porque é que nos pasa cada cousa que dices. Home, que os vosos clips de IRL por aí son moi graciosos. Surrealista, Santiago, meu. Temos un imán, para as cousas ir random temos un imán. Vale, agora, isto xa é o último, xa acabamos. Veña. Isto sacamos un clip a TikTok así rapidito. Vale. Cantos likes para facer un vídeo pescando un día? Todos xuntos. Sí, Pero hai que sacar licencia, eu só lo teño de Río. Bueno, Hai que sacar do eu mar, saco a entonces. licencia. É baratiña, son 4 euros. Tira polo alto. Tiro polo alto. O sea, Porque non quero ir pescar. non moi alto, non moi alto Mareaste no tampouco. barco. Non, Podes botarme unha pota ali, mi madre. tampouco, pero 50.000. igual sí que tiraches moi polo Sí, alto. menos. No, 50.000. 50.000. Bueno, Xa pescaremos en 10 anos, ou así. 50.000. 50.000 si no- dis chegar a 50.000 Visualización. likes visualización. en plan de total, ¿no? En TikTok. Sí, veña. No, coña. Bueno, 5.000 diseches, ¿no? 5.000 likes. 5.000. 5.000 likes e o Sube a facemos 10.000, eu creo que se pode. 10.000. Sí. 10.000 likes. Vale, 10.000 likes sí. e facemos un vídeo pescando. Enseño vos aí unhas técnicas. Vale, perfecto. Pois moitas gracias, A vos, Merce. chicos. Moitísimas grazas polo teu tempo. Nada. Sabes que, bueno, esta é a túa casa cando queiras, a tenda de 4 elementos está a túa disposición cando queiras, logo se queres cambiar, mirar algo máis guapo, pero bueno, obviamente esta cámara, perdón. Todo isto é tamén gracias a 4 elementos, Rúa do Paseo 23, enlace na descripción. Vense cousas moi top. O Sí, sea, o este podcast bravo. de hoxe é top, pero Sí, tamén pero... veñen Guau, outros compañeiros. Cousas que non son podcast, nova xente... Sí, moi top. novas David series. vai seguir aparecendo máis Así que veces. nada, tío, un saludo a miña nai. A miña tamén. Mamá, papá. Queres saudar os teus Sí, pais? mamá, papá, un bico. Bueno, Nada, que xa vou pa casa ahora. nós tamén, mamá. Sí, bueno, irás tú. Nada, nos vemos no seguinte programa. Adiós. Adeus. Era adeus.